primeiro lugar, no Consello de Goberno se fixo unha revisión e aprobación dos novos títulos que a Universidade da Coruña vai propoñer para o próximo curso. Van a ser 2 títulos de grado, que son grado en Paisaxe, que é interuniversitario pola Universidade de Santiago e coordinado pola Universidade da Coruña, o grado en Xestión Industrial da Moda, que se desenvolverá no campus de Ferrol. Dentro dos mestrados, as propostas a solicitud de novos títulos sería o mestrado universitario en Enxeñería en Diseño Industrial do campus de Ferrol, o mestrado universitario en Deseño, Desenvolvemento e Comercialización de Videoxogos tamén no campus de Ferrol, o máster universitario en Ciberseguridade, que é interuniversitario pola Universidade de Vigo, coordinado pola Universidade de Vigo, o máster universitario en Produción Xornalística e Audiovisual, o máster en Enxeñería Aeronáutica, que é o máster que habilita para a profesión regulada de enxeñeiro aeronáutico, o máster en Economía, que é interuniversitario con a Universidade de Vigo e que coordina a Universidade de Vigo, e o máster universitario en Biodiversidade Terrestre, Xestión de Medio Natural, tamén interuniversitario con as 3 universidades e que coordina a Universidade de Vigo. Tamén decir que vamos a propoñer a nova edición de un máster que xa tiñamos anteriormente e que deixou de impartirse, que é o máster universitario en Computación de Altas Prestacións, que é interuniversitario ca Universidade de Santiago e con un acordo de doble titulación con un centro de informática de Francia. E tamén decir que transformamos o noso mestrado de didácticas específicas en un mestrado en investigación e innovación en didácticas específicas para a educación infantil e primaria, que será interuniversitario das 3 universidades, coordinado por a UDC, e que vai a ser un mestrado que vai a servir para dar a formación aos futuros ou a adaptación dos profesores de educación primaria da Comunidade Autónoma. Tamén decir que se van a solicitar 2 novos doutoramentos, un deles de nova planta, que é o doutoramento en Saúde e Motricidade Humana, e outro que é o doutoramento en Novas Perspectivas e Documentación, Comunicación e Humanidades, que substitúe a un programa oficial anterior que tiñamos no campus de Ferrol. Estas serían as propostas das novas titulacións para o próximo curso. Estos títulos se van a presentar ahora a Xunta e a Xunta ten que decir si dá a autorización para que se puedan presentar a Xencia Avaliadora. Por lo tanto, temos unha serie de prazos que cumplir. Decir tamén que en este Consello de Goberno se aprobou o regulamento das asociacións de antigos alumnos, que nos vai a permitir crear as distintas asociacións, fundamentalmente unha asociación de referencia na Universidade da Coruña para os egresados da Universidade, o que se denomina normalmente as asociacións de alumni ou de antigos alumnos.